A Biblioteca Concepción Arenal é a biblioteca con máis postos de lectura e máis horas de apertura do campus de Santiago. Conta con máis de 180.000 volumes de monografías e máis de 3.000 títulos de revistas. Todos os seus fondos son das titulacións das facultades de Dereito, Ciencias Políticas e Relacións Laborais. Non encontrarás nela, por exemplo, libros de medicina, matemáticas ou farmacia. Como en todas as bibliotecas da USC, a entrada é libre, polo tanto ti tamén tes acceso a calquera das bibliotecas desta universidade. A biblioteca abre en horario habitual de 8:30 a 21:30 e de 10 a 19:30 os fins de semana e festivos. Durante os períodos de exames hai outros tipos de horarios extraordinarios. De 8 a 3 da noite os días laborables, de 10 a 3 os fins de semana e festivos e incluso a apertura de 24 horas de xeito ininterrumpido. As salas de estudo están nos 3 andares inferiores, cada un deles conta con 320 postos. Non se poden reservar para outros usuarios, nin se poden deixar apuntamentos ou libros sen ter o posto ocupado máis de 20 minutos. Ademais das salas de lectura, o servizo máis utilizado é o préstamo de libros, que supón unha media de 40.000 libros cada ano. Para facer uso deste servizo, é imprescindible ter a TUI e dala de alta no mostrador de préstamo canto antes. O acceso aos exemplares é libre e non hai que pedirllos ao persoal da biblioteca. No andar -1 están os libros de Dereito e no andar -2 están os libros de Ciencia Política e Socioloxía. Pódense ter en préstamo ata 3 ao mesmo tempo, por un prazo de 10 días e renovalos ata 2 veces máis se non está reservado. Nos andares 1 e 2 están os libros máis especializados das vosas titulacións. Tamén se poden coller libremente e levar en préstamo ata 5 exemplares durante 15 días. A biblioteca conta con outros moitos recursos dispoñibles en liña. Bases de datos, revistas electrónicas, libros electrónicos, que con toda seguridade van ser necesarios para poder rematares con éxito os teus estudos. Para aprenderes a usalos e tamén para saber como empregar a información lícitamente e como poñer as citas e a bibliografía nos traballos de clase, a biblioteca imparte un curso en liña que ademais dá dereito a un crédito de libre configuración. A Biblioteca Concepción Arenal é moito máis que todo isto. É un gran punto de encontro do estudantado universitario e queremos que ti formes parte del.